O sur oriental ourensán, interior e rural levántase para facer respectar os seus dereitos. A supresión de frecuencias e trens ata un total de 16 vítimas dun reaxuste decretado por Renfe a instancias do Ministerio de Transportes en vigor desde o pasado 9 de xuño prendeu a mecha da mobilización nunha cidadanía cansa de perder cada vez máis servizos básicos en detrimento das cidades e os grandes núcleos de poboación. Milleiros de veciños, acompañados por representantes políticos de toda a provincia, pero especialmente das comarcas máis directamente afectadas, a Limia, Conso Frieiras, Monterrei, Terra de Tribes e Valdeorras, colapsaron a Gudiña e mostráronse dispostos a seguir loitando. Nin a alerta amarela por altas temperaturas, nin o incendio que afectaba a Vilar de Bos impediron a masiva resposta á convocatoria da plataforma veciñal Dereito ao Tren. O percorrido da marcha tivo un importante compoñente simbólico. Comezaba na vella estación de tren para chegar ata a estación do AVE a Gudiña, Porta de Galicia. Os políticos compartiron pancarta co presidente da Deputación, Luís Menor, e co alcalde da Gudiña, Cabeza. Non faltaron senadores nen deputados provinciais, autonómicos e estatais do PP, PSOE e BNG. O presidente da plataforma, Rubén Ríos, foi o encargado de dar lectura ao manifesto. Estes 2 meses conocín un rural que pensei que non existía, porque traballastes con folgos, traballastes con forza, indiferentemente do partido político que representastes, estuvemos todos a unha, e que sen vos eu hoxe non podería estar aquí. Isto non é algo de Rubén, sin o seu traballo, cada un dos que está aquí, cada un dos artistas que fixeron a curtametraxe, cada un de outros artistas que vin por aquí, porque que saibades que a creatividade humaniza. Vímolo na pandemia, estámolo vendo nestes momentos, e hai que coidar tamén moito a xente creativa e que traballa por amor e sen esperar nada a cambio.